Beber 2 litros de auga ao día. Cociñar unha receita nova cada semana. Aprender idiomas. Consumir 5 pezas de froita ao día. Ensinarlle algo novo ao meu fillo todos os días. Gústame ir ao súper. Chámome Kiko Arcas e son fotógrafo de natureza. Gústame que as miñas fotos sexan o máis natural posible. Son moitas horas de campo. A natureza é a miña paixón, a miña vida. En Sousas nos gusta a xente natural, tan natural como a ti. Unha das cousas que me chama a atención cando veño a Moeiro é que aquí na Praza do Concello atopas con un montón de... unha morea de murais. Bueno, pois, por exemplo, como o do que fora o primeiro alcalde demócrata de Moeiro, Castor Martínez, que foi paseado no 36. Bueno, nós non imos falar con Castor Martínez, lóxicamente, por esa razón, pero sí co seu alcalde actual, con José Luis González. E de que falaremos? Bueno, entre outras cousas, da festa do Porquiño Espeto que hubo o pasado fin de semana, e logo, pois, a ver se o tentamos para que veña con nós, ou máis ben, irnos con el a facer un pequeno percorrido por este fermoso concello. Con estes ingredientes e algún máis, pois temos preparado este programa. Benvidos a Cousas de Comer. O pasado sábado, Amoeiro celebrou a terceira edición da súa festa gastronómica máis importante do ano, a festa do Porco Espeto. O tempo estaba irregular, pero finalmente non augou a festa, que se desenvolveu, como en anos anteriores, no campo do Souto, entre carballos e outras árbores de gran porte, e baixo o amparo auxiliar dunhas carpas, por se a chuvia facía acto de presencia. É certo que facía frío, demais, para a época do ano na que estamos, pero tanto as carpas como a lume e a previsión dos comensais que acudiron ben abrigados resolveron este pequeno problema. Grupos familiares e de amigos reuníronse ao redor dunha tradición gastronómica que os galegos incorporamos ao noso repertorio culinario da man dos emigrantes retornados de Argentina, Uruguai e Brasil, países nos que o espeto, de carneiros, cabritos e porcos teñen unha larga historia. Os porcos tiñan a talla xusta para seren saborosos e tenros, e o asado comezou xa na mañanciña, no momento da abrente do día. A lume da leña de carballo e a sabiduría de que manexaba afastando ou achegando, segundo fora o caso, os espetos, e dando a volta no momento axeitado, foron cociñando ao longo das horas os porquiños que logo se converteron nas generosas racións que degustaron alrededor de 200 comensais, xunto con empanada e bica. A terceira edición foi un novo éxito, o que augura unha longa vida a esta festa.
pasada fin de semana celebrouse aquí en Amoeiro, sábado, a terceira edición da Festa Gastronómica do Porco Espeto. Estamos con José Luis González, que é o alcalde do Concello de Amoeiro. José Luis, esta é a terceira edición. Bos días, sí, é a terceira edición. Empezámola fai 3 anos, agora, por esta época sempre vai ser o sábado, o primeiro sábado do 14, antes do 14 de maio, despois a do 14 de maio. Sí, o sea, o que está entre o 14 de maio e o Día das Letras Galegas, que ás veces coincidirán. Sempre coincide, sí, o ano pasado coincidiunos. E este ano xa non, este ano xa coincidiunos ao revés. Un día máis largo, máis que era domingo. Pero sí, sempre puxemos eso na ordenanza para tela e mantela así sempre. Intentala manter sempre. Porque o mes de maio é un mes así que se presta, non? É un mes que xa empeza moitas festas gastronómicas, a verdade é que xa se empezan a escoitar e, bueno, nós puxémoslo porque creemos que a primavera, entre primavera e brao, pois é onde a xente xa se anima máis, creo que xa quere salir, da casa. Apetece un poquinho espeto. Pois sí. A estas alturas. Hai moi poucas festas dedicadas a este tipo de elaboración aquí en Galicia en xeral, pero supoño que terá moita animación. Pois, contoche, a verdade é que os porcos son de 15 kilos, entonces 15 kilos son moi... leva o seu tempo de elaboración, que son desde as 6 da mañá hasta as 2 da tarde, ou 1:30, estános elaborando a brasa, dándolle voltas, póñenos en vertical, ali dando voltas seguidos, que a xente que os prepara. E ao ser de 15 kilos, pois son moi golosos. Claro. A verdade é que saben moi ben, xa ben biches, saben moi ben, por eso a xente lle gusta. É verdade. Bueno, Amoeiro ten moito máis que ver que vir a disfrutar dunha festa gastronómica. A festa xa foi, aquí podemos vir a facer moitísimas rutas. Tes aquí este prospecto, bueno, xa a fervenza. A ruta da fervenza do Bergantiño. Sí. Pois ten 1 km 200 metros, aproximadamente, non, kilómetro 300. Lle da unión, por un lado do Bergantiño, unha orilla do Bergantiño e de Maside, e a outra é da Amoeiro. Empeza desde a ruta que temos preparada, empeza desde aquí, desde Punxín, hasta Ourense. Hasta Ourense, hasta Amoeiro, o centro de Amoeiro. E logo me falabas da do Formigo, non? A ruta do Formigueiro. Formigueiro. O río Formigueiro. É verdade. Empezamos fai 3 anos a dirnos unha subvención hidrográfica de Miñosil, a Confederación, fixemos 800 metros de ruta ao largo do río Formigueiro, que é un río que atravesa 4 parroquias das 8 que temos: Rouzós, Aborciños, Fuentefría e Trasalba, que é onde empezamos fai 3 anos con esa ruta de 800 metros e este ano vamos facer outro kilómetro 200. No que hai, pois, 8 muiños. Xa se restauraron 3. Agora vamos a intentar buscar financiación para poder restaurar os outros 5 que quedan e a ruta... Estou pensando que logo podemos ir a dar unha volta por ali para visitar estas dúas rutas. A verdade é que se presta o día, préstase. E ademais é todo o que é natural, o espacio natural é un pouco cuidadiño, a enxebre tamén, a vez, pois disfrútase a calquera momento. Amoeiro tamén é terra de pazos. Tamén, é dos provincias que máis pazos ten, sobre todo aquí en Galicia. Ten 6 pazos. Pazo Otero Pedrallo, que é hoxe o centenario, este ano é o ano oteliano, Pazo San Damián, Pazo Coto Martín, Pazo Gallón, Pazo Martinca e Pazo Miranda. Hai 2 que están en ruína e os outros 4 pois están en bo estado. Aí algún, ademais, é visitable. Bueno, o Pazo San Damián... O Pazo de San Damián hoxe estáse dedicando a hostelería. O Pazo Miranda é privado, pero está en perfecto estado. O Pazo Gallón tamén é privado, pero está perfectamente en bo estado. E o Otero Pedrallo da Trasalba está moi ben. Na fundación é a que está levando todo. E ali, tamén mostraremoslle aos nosos espectadores, ademais, aproveitando que estamos no ano oteriano, unha razón máis para vir aquí a Amoeiro.
Sí, no, Amoeiro ten moitas razóns, sobre todo por o patrimonio cultural que ten tamén, porque sí que é verdad que temos uns petroglifos, tanto a pedra de ferradura como o raposo, tamén as igrexas, todas as igrexas e capillas que temos son de diferentes séculos e diferentes estilos. Estilos, sí. E logo tendes aquí tamén unha adega que é da ISP Valdomiño, a de Terras Mancas. Terras Mancas, que é unha familia que empezou fai aproximadamente 8 anos, e que, bueno, a verdade é que pouquiño a pouco foi marcando territorio e hoxe é unha das mellores adegas que hai que da zona X. De Galicia, porque incluso este ano, por exemplo... Sí, tuvo moitos premios. Moitos premios, bueno, xa leva tendo moitos premios. Sí, pero cada vez máis. Xa se está empezando a sentar e é un orgullo que teñamos así unha adega que nos marque un pouquiño o concello. Tamén hai melenería propia aquí, que lle chaman a melenería de Trasalba. Tamén hai produtos tamén así típicos, bueno, aparte de varias empresas que dedican á horticultura e todo isto, pois tamén temos a Avícolas Amoeiro, bueno. Sí, mirei que había bastantes invernadoiros, non sei. Moitos. O sea, que aquí Sí, porque cada un... A horta da... A verdade é que ao estar cerca de Ourense, moita xente ten aquí unha pequena casiña, un pequeno galpón, ou mesmo unha horta, unha finca. E si que veñen cultivar moito aquí no concello, e despois ao mellor viven en Ourense, si que é verdad. E da forma que está agora os precios de todo que vas ao supermercado, non sabes xa como sales. Sabes como entras, pero non sabes como sales. É verdade. A verdade é que... Entonces aquí é o que se aproveita moito, pero eu creo que en todo o rural. Pois vamos si che parece, deixome levar, porque ti eres o noso pastor. Pois sin problema ningún, Paco. E vamos hasta la, veña. Veña, vamos hasta la, veña. Ás veces os concellos que están máis preto de nós son os que menos coñecemos porque pensamos que pouco poden sorprendernos, que equivocados estamos. E nada mellor para corrixir este erro que facer unha escapada a Amoeiro. Nos seus case 40 km cadrados imos atopar unha das maiores concentracións de arquitectura civil en forma de pazos e casas señoriais de Galicia. É un entorno natural dunha brillante beleza. A poboación vai camiño dos 2.500 habitantes que viven espallados polas 8 parroquias que ten o termo municipal. A vida é repousada, tanto na vila capital, nas súas rúas e na súa contorna, como nas aldeas que conforman este concello. Hai unha gran riqueza de arquitectura religiosa nas capelas e igrexas parroquiais de Amoeiro, pero non queda atrás a arquitectura civil, ben representada por media dúcia de pazos e casas señoriais. Destacan entre eles o Pazo de San Damián, tamén chamado Pousa de Cacabelos, levantado entre os séculos XVII e XVIII. Foi rehabilitado e na actualidade está dedicado ao establecemento de turismo rural. Pero sen dúbida o máis nomeado de todos é o Pazo de Trasalba. Construído no século XVIII, ten unha fermosa planta na que destacan a solaina e a galería. O Pazo de Trasalba, a máis de amosar un fermoso exemplo da arquitectura nobre galega, acolle o Museo Otero Pedrallo, xa que o pensador e polígrafo galego viviu aquí. A Casa Museo abre todos os días agás os luns e paga a pena facer un percorrido polo seu interior, cheo de lembranzas da xeración que máis fixo por Galicia en todo o século XX. Os pazos teñen os seus xardíns con árbores centenarias, pero Amoeiro ten moita máis natureza, en soutos e fragas. Hai moitas rutas para facer sendeirismo. A máis coñecida, sen dúbida, é o Camiño de Santiago, que cruza este concello na etapa de saída de Ourense rumbo a Compostela, pero hai outras, tanto ou máis interesantes. Por exemplo, a Ruta dos Muiños do río Formigueiro. A ruta segue o curso deste pequeno río ateigado de muiños e outras construcións de gran valor etnográfico. As pasarelas de madeira acompañan parte do percorrido fluvial
nunha ruta que o Concello está aínda desenvolvendo. Na actualidade pódense facer ao redor de 800 metros, pero a idea é que estendas a súa liña hasta superar os 3,5 km. O Formigueiro é un afluente do Barbantiño, outro dos ríos de Amoeiro, o máis importante, tanto polo seu caudal como pola paisaxe que nos descubre. A ruta do Barbantiño, que Amoeiro comparte con Maside e Punxín, é abraiante. O río remánsase e axítase polo camiño e a súa forza foi aproveitada no pasado por muiños. Non son poucas as pontes da máis diversa condición que permiten cruzar o curso do río. Pero todo o que vimos até agora, que non foi pouco, queda palidecido ante o monumento que a propia natureza nos ofrece. A fervenza do Cachón, na que a auga traballa a pedra viva e cae sobre as rochas unha e outra vez nun espectáculo singular. O seu nome non pode ser máis expresivo do espectáculo que representa. A auga cae con tanta forza que parece que ferve a Cachón, e as pozas semellan xigantescas marmitas, traballadas nas rochas, nas que a auga burbulla como se estuvese a cocer. E aínda hai moito máis por ver, pero iso xa será tema para outra escapada. Nesta viaxe que facemos así cada semana pola gastronomía de Vigo e a súa contorna, os recalamos en Redondela, concretamente na tenda de Loura, unha tenda especializada da que está ao frente Agustín Lobera e que, bueno, abriu así con este formato van para 16 anos, ou bueno, xa pasados 16 anos. Eu quero puntualizar que non abrín, o sea, porque non se pechou. Claro. Entonces, abriu neste formato. Abriu neste formato, claro, exacto, pero eu creo que abrir neste formato non creo, eu creo que había unha idea clara de transformación lóxica e necesaria para calquera negocio tradicional dentro da alimentación, da pequena alimentación que no seu momento había hai en Galicia, en Redondela en este caso, ¿no? Que de alguna maneira buscar a especialización, o que realmente a industrialización do sector da alimentación o que fai desvirtuar os produtos de orixen, ¿no? E de kilómetro cero para que de alguna maneira traer produtos de importación e sin ningún tipo de, digamos, de esencia ni de lógica en contorno. Bueno, esta era a típica tenda daquela na que ti traías, mercabas a gaseosa e devolvías o casco, bueno, que diga a gaseosa, as cervezas, o viño, todo. Nos compramos a unha produtora de aquí, o Salgado, non? Esta produtora iba a Redondela, repartía o salgado dos seus porcos e despois aquí compraba o arroz, ou compraba o azucre, ou compraba o aceite. Entonces así se creaba un vínculo, digamos, un intercambio de medios, que a rotación do capital, o que hoxe en día é moi bonito, claro, vamos a ver, temos que recuperar esa forma de consumo, volver a esa forma de consumo, o intercambio, a rotación do capital, a reinversión dos recursos propios na nosa zona. Entonces, isto eran moi especialistas o que eran os meus avós. E todas as tendas que nese momento estaban en Redondela. Ti, ademais deso, de manter ese cuidado, esa atención polo produto da máxima proximidade, porque aquí atopo cousas que non atopas noutros sitios. Eu procuro ter a proximidade o primeiro argumento, despois temos o que é a calidade de produto. A proximidade non ten que ser un argumento único de referenciar un produto. O produto ten que ter integridade, ten que ser consumible e ten que sorprender o que é o consumidor. E despois o terceiro, o que é o seu precio. O seu precio non pode ser especulativo, ten que ser un precio á altura dun consumidor medio. Por iso ti queres apartar ese concepto de gastronomía gourmet. Exactamente, eu non creo nese concepto. É un concepto elitista, entonces eu non creo nos locales de calquera tipo, de calquera nivel, donde simplemente por entrar parece que hai que pagar unha entrada. Non. Aquí hai que solicitar unha serie de produtos, nós temos que estar á altura dos coñecementos de esa persona para que empece a disfrutar desde abaixo, con honradez. O sea, vamos a ver, presentarle
produtos honestos, donde existe respeto 100%, pois polo entorno, pola man de obra, pola distribución e polo precio. E en cada unha da cadena de consumo ten que haber un extracto que xustifique a rentabilidade de cada elemento da cadena de consumo. E o máximo beneficiado é o cliente final. Eu son un intermediario que o meu traballo é seleccionar ese produto que de por sí, sin adornarlo con discursos previos, adornados, condicionando, mentendo que esto vas tomar un café que te vas a resultar impresionante, que bla, bla, bla. Eu xa te estou convencendo de que vas tomar algo extraordinario. No, no, tú tómate o café. O que vas a chegar á conclusión de ser extraordinario vas a ser ti. Non vou ser eu. Pode ver a sorpresa do produto novo, da novedade. O cliente pode se sorprender ante algo que non está acostumado e pode mostrar un pouco de sorpresa. Non quere decir que se rechazo, simplemente unha sorpresa. O seu padal está acostumbrado a outro tipo de produto, que é o que domina o mercado. Aparte deso, ti tes a tenda e logo está a trastenda. A zona de degustación. A zona de degustación, o sea, que aquí se pode vir e degustar, que cousas, bueno, supoño que todo o que tes na tenda. Absolutamente todo o que está na tenda, con apenas utilización de cociña, pois puntualmente pois facemos unha tosta, cantamos algún produto, mesmo no forno, nunha tixola que temos aí moi rústico, pero basicamente charcutería, conservas, é o que máis destaca. Despois tes unha oportunidade de que o mesmo fincapié que utilizamos na selección de produtos de alimentación no tema das seleccións de viños. Bueno, a selección de viños a mí pareceume un espectáculo. Tedes aquí... É algo que eu creo que me preocupa bastante, pero bueno, no mesmo interés que calquera outro tipo de... Cantos viños tes referenciados? En torno a 400 referencias. 400, sí. Donde realmente non me movo por modas. Eu módome simplemente por o aporte que cada un deses viños que tú decides incorporar á tenda emociona. Exacto, iba a decir, a ti te moven as emocións. A mí, entonces claro, emocións que me moven a mí son emocións que moven os que están consumindo. Simplemente é cuestión de que se evadan do aspecto comercial que temos os consumidores inculcados na nosa cabeza para ofrecerlle matices emotivos que unha vez que os encontran va a ser incomparable as sensacións que lle pode aportar. E ademais organizas catas, moitas, teño, porque mandas ademais polo teu... Por redes sociais, listas de difusión de WhatsApp. Entonces, vale, volvemos ao mesmo. Que facedes con que periodicidade? Pois máis ou menos, no seu momento, cando había que o engranaxe da tenda Loura tiña que ter unha certa popularidade, pois intentamos, eu estaba devorando coñecemento, quería coñecer, quería participar de proxectos. Entonces, claro, isto é diferente no seu momento, nos primeiros momentos que podían facer cada 3 meses, máis ou menos, unha cata, agora é bastante máis espaciado. É como si, eu creo que, chegando ao momento, a exemplaridade do que buscas é máis extrema que no seu momento, cando eu estaba empezando. O nivel de coñecemento é superior, que hai moitas cousas. O sea, o viño é un produto vivo, donde cada ano muda e cada ano sorprende. E o viño que no seu primeiro tempo, o mellor non estaba en condicións, ao cabo de 2 anos, é increíble. Estás en constante regeneración. Iso é un mundo fantástico que ofrece o viño. Por exemplo, agora, eu mirei así no teu Facebook, e falabas, por exemplo, de algunha adega aquí de Redondela. Vale, Casal de Arriba, por exemplo, é unha adega que presentamos o seu primeiro viño aquí a finais de novembro, o primeiro branco, que elabora Xosé Luis Casal, e despois agora pensando que o viño tinto estaba quizás un pouco verde, marcaba un pouco de madeira, decidimos esperar e o presentamos agora en febreiro. E bueno, pois realmente é a primeira opción que temos aquí para tomar unha copa dun viño de Redondela con un nivel estratosférico. A través dun colaborador noso da tenda, Antonio Torrado, que ele é de Vigo, se lle presentou o proxecto e agora mesmo está poñendo o seu viño, o viño de Xosé Luis, pois estendendo por toda Galicia. Entonces, pois isto... Sírvenos de exemplo un pouco para demostrar esa
actuación que tendes aquí cos viños, buscando sempre cousas... Tes que buscar cousas aí extremas. Teño outro gran amigo, Xurxo Amoedo, que estamos pendiente, que tamén que ele agora mismo traballa con Furancho. Estou detrás dele a ver se quita outra vez outra cousa, embotellar outro tinto. Xa hai 2 anos embotellar os primeiros tintos que saliran en Redondela. Tuvo problemas o ano seguinte, a ver se este ano é capaz de facer algo e combinar o que... A ver o que... Eu non sei nada por ahora, pero bueno, espero que, de alguma maneira, amigo personal meu, que tamén, pois, de aquí vai ter toda a axuda do mundo, pero desde logo, a axuda vai na ter porque o produto vai non merecer. Isto seguro. O que está claro que se o produto non marca o que son as calidades que debe de marcar, pois non podo eu ofrecer isto ao meu cliente. O meu cliente ten que consumir produto que de alguma maneira xa foi masticado por min. Entonces, eu son o filtro. Eres o censor. Eu son o censor. Entonces, trato de ser objetivo a la hora de censurar e non moverme por amistades ou por enemistades, simplemente por conceptos do que se hai que presentar. Pois con estos conceptos está aquí Agustín defendendo esta tenda e a súa filosofía. E vamos a invitar aos nosos espectadores que veñan por aquí a visitar. Aquí estamos encantados. Hai que decir o que pasa na trastenda queda na trastenda. É posiblemente o lugar máis perigoso que poda haber en Redondela. E, desde logo, o primeiro que a calqueira visitante que poda vir aquí, o que tratamos é que se sinte na súa casa. E iso é o máis importante. E que disfrute dunha experiencia. Pois moitísimas gracias. Moitas gracias a ti. A verdade é que foi un placer esta excursión con José Luis González, alcalde de Amoeiro, un home apaixoado do seu municipio, do seu concello, e iso notase cando te fala dos sitios polos que nos leva. Amoeiro, de verdade, paga a pena visitalo. A fervenza, a ruta do formigueiro, hai moitas cousas que ver. A min pareceme moi interesante este concello para facer unha excursión dun día ou incluso, se queren, dunha fin de semana. Nos volveremos a vindeira semana, con máis cousas de comer e algunha que outra de beber. Gracias por estar con nos. Evitar usar o coche para as distancias curtas. Elixir produtos frescos e de proximidade. Facer rir a xente que me rodea. Reducir o uso de plástico. Botar unha man a que non necesite. Aprender algo novo da miña filla todos os días. Gústame ir ao súper. Chámome Kiko Arcas e son fotógrafo de natureza. Gústame que as miñas fotos sexan o máis natural posible. Son moitas horas de campo. A natureza é a miña paixón, a miña vida. En Sousas nos gusta a xente natural, tan natural como a ti.